O yoga é unha disciplina milenaria que procede da India. Básase sobre todo en unhas posturas que adopta o corpo que se chaman asanas. Tamén é moi importante a respiración, que se chama pranayama. Mediante estas posturas ti estiras as diferentes partes do corpo. Nós temos na imaxe na cabeza do yoga de posturas moi difíciles, pero non hai por que facer só posturas difíciles. Pode ser posturas simples como estar de pé, pero ben dereitiño e cosas así. Por iso que o yoga é bo para todo o mundo. Incluso hai unhas clases específicas para aquela xente que ten problemas de espalda ou de mobilidade, que é o yoga terapéutico. Entón, o bo que ten é que se adapta a todos os niveles, desde xente maior a nenos, a yoga para nenos tamén, o que quere traballar máis forte pode, o que quere facer algo máis estético hai. É unha gama moi amplia de movimentos. Se aprendes a estar de pé correctamente, pois compensas un pouco se cadras malas posturas que podas ter no traballo, como todo o día na oficina, aprendes a colocarte millor, recoñeces o teu corpo cando está ben posto e cando non, sabes corrixirte, sabes camiñar máis erguido. Todo iso despois son beneficios que veñen pegados á práctica do yoga. É unha actividade que non necesitas ni moito ruído, ni moito espazo, porque ti con unha colchoneta xa está. Se cadra na túa casa non tes espacio para facer bicicleta estática, porque non tes nin a bici, nin o espazo, pero todo o mundo ten unha colchoneta, ou todo o mundo ten unha alfombra na casa, ese espacio xa che chega para ti logo poder practicar. Eu diríalle a todo o mundo que probe. Hai moitas variedades de yoga. Hai uns que son máis estáticos, outros que son máis dinámicos, como pode ser o Ashtanga Yoga, que é moi intenso. Hai algúns que son terapéuticos, que só faz exercicios moi sinxelos. Entón, que non proben unha vez e digan isto o fixo non me gusta. Hai moitas variedades e todos os profesores de yoga invitamos a probar sempre unha clase. Cando atopes o teu estilo de yoga, seguro que non o vas a deixar no resto da tua vida. E como hai tantas cousas que aprender, podes estar toda a tua vida practicando. Así que adiante, porque seguro que te encontrarás mellor, máis sano, máis respirado, con máis oxígeno no teu corpo e na cabeza.